estamos falando dun colectivo con un traballo moi especial e específico. Entrar nun incendio, nun barco, nun edificio é algo moi serio. E se está dando dentro do Parque de Bomberos unha situación de acoso laboral, de estrés, de marginación. Hai un ambiente laboral malísimo e están os bomberos máis pendientes de se o jefe lle vai abrir o expediente que día para apagar o incendio. Isto, o detonante desto foi cando un compañeiro militante da CIGA, a costa de un día e outro de acosalo e de perseguilo, acabou sendo retirado nunha ambulancia con un ataque de ansiedade e case 5 horas encerrado no hospital, na UCI. Reventou, hai un ambiente malísimo de bomberos, non sei como servicio que é, non se pode permitir o lujo de tratar de traballar en ese ambiente. Este mando en concreto, pois, manda sobre, cando está de guardia, sobre todo os parques, sobre os bombeiros de Vigo. Ele está no parque de Teix, pero condiciona toda a situación. Aparte que non é un caso puntual, non entendamos como un caso puntual. Estamos aquí moitos porque non é un caso puntual. E aparte sobre este mando que se está valorando, xa hai informes anteriores, xa hai escritos dos compañeiros dicindo situaciones de agravio comparativo que temos vivido con él. Parece que é unha situación que non se quere ver, é evidente, é evidente. Solo hai que ter ganas, actitud, inquietud social e política por poñer o tema na mesa. É o que nos está fatigando. Vemos que non, que seguimos aquí mantendo unha posición que é digna, que é necesaria e que parece que se nos dá espalda a ela. Toma a represión da administración. Toma a represión da administración. Toma a represión da administración. Este suboficial e algún outro que sairá máis para diante se non rectifica, pensan que o Parque Municipal de Bomberos é deles, que os bomberos son os seus esclavos. Se non eres amigo del, eres enemigo. Entonces, en definitiva, hai un ambiente mal, laboral mal, que nun parque de bomberos non se pode dar. Alguén ten que frenar isto, o alcalde ten que tomar isto polos cornos e poñerlle fin a esta situación. Este señor está expedientado dentro do mes de octubre e o expediente ainda non se rematou. Isto non se pode permitir. Esa é a segunda concentración e habrá unha terceira e unha cuarta hasta que isto se solucione en serio.